¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. ¿Necesita el Partido Socialista una refundación ideológica? Y si es así, ¿a qué velocidad? La gestora que preside Javier Fernández se tomará con calma el proceso de reflexión abierto tras facilitar con su abstención la presidencia de Mariano Rajoy. Pedro Sánchez y los que reclaman un nuevo rumbo tendrán que esperar hasta que se convoque el Congreso, en el que la militancia será al fin escuchada. La fractura está hoy tan clara como ayer y es especialmente visible en lugares como Galicia, en donde pesos pesados como Abel Caballero siguen sin reconocer la autoridad de la gestora que preside Pilar Cancela, alineada, como saben, por cierto, con Pedro Sánchez. Esta gestora, conjuntamente con Pedro Sánchez y con Leiceaga, rompieron un proyecto de unidad que estábamos haciendo, usted sabe, lo encabezaba yo. La gestora no representa nada, está nombrada por una ejecutiva que ya no está, no representa nada. Los que están, la gestora, y estos que lo llevaron en estos últimos tiempos nos llevan a la desaparición. Non se tuvemos un proceso de primarias en Galicia e resultou unha parte gañadora. Pois hai que respectar o resultado das A outra parte non asimila a vitoria de Leiceaga. Eu creo que é evidente que non se asimila, desde o minuto cero non se asimilou. Pensou en dimitir, non? Pois a verdade é que non se me pasou nunca pola cabeza. Bueno, hablaremos hoy de la crisis del Partido Socialista, de la situación política, pero también de una insólita huelga que arranca este fin de semana y sobre la que seguro que usted también tiene una opinión propia. ¿Hay que eliminar los deberes de los colegios? When I grow up, there will be a day when everybody has to do what I say. When I grow up, there will be a day when everybody has to do it. Bueno, la situación política de protagonista, pero como decía yo, un asunto del que probablemente se está hablando hoy en muchas casas y que tiene que ver con las famosas tareas escolares, esa propuesta de Confapa, esa huelga que se concretará este fin de semana, afectará a todos los fines de semana de noviembre y que pasa por hacer una huelga de deberes. Elena Gómez, muy buenas noches. Hola, ¿qué tal? Buenas Presidenta de Confapa, enseguida imos compartir co resto da mesa esta proposta, pero por que unha folga? Por que chegar a este extremo? Bueno, en realidade non é unha folga, é simplemente unha campaña sobre o problema dos deberes escolares baixo o lema "Na miña escola falta unha asignatura, o meu tempo libre". A demanda das familias de non ter tempo para conciliar cos seus fillos, de non ter tempo para estar con eles as fins de semana, de que os nenos ven alongada a súa xornada escolar nas casas, levounos a esta campaña para sensibilizar non únicamente a comunidade educativa, senón a toda a sociedade, como mostra de que o sistema educativo non funciona. Un sistema educativo que ten que rematar nos fogares está claro que non está a funcionar por varios motivos. Enlazo o primeiro é que os pais temos ese dereito á vida familiar, está impedido por unhas tarefas que deberían ter rematado na escola. E por outra banda, os deberes son segregadores no sentido de que rompen a equidade que mantén desde sempre a escola pública e que debe manter todo o sistema educativo que se precie. Hai familias que poden axudar os seus nenos cos deberes, outras familias non poden, non saben ou non teñen os cartos para mandalos a academias, non? Bueno, a isto ben, pero folga en realidade non é, porque están avisados todos os... Bueno, enseguida traemos deses matices, digamos, imos compartir, decía, mesa con xente que mesmo estaba en cera da universidade, co que a lo mellor tamén teñen unha percepción do que hai que facer con este asunto. Adina Dumitro, moi buenas noches. Pablo Arangüena, moi buenas noches. Xosé Luis Barreiro, moi boa noite. Gonzalo Rodríguez, boa noite. Domingo San Pedro, moi boa noite tamén. Decides que non é folga, pero vai haber unha recomendación por parte dos pais de que os fillos non cheguen o luns vindeiro cas tarefas feitas. No caso de que se atopen con profesores que si exixen que esas tarefas estén feitas, non é poñer o neno, digamos, no medio dun debate? Non, vamos a ver, os nenos van quedar ao marxe deste debate. No caso de que un docente decida que sí pon tarefas escolares, o sea que esperemos que sexan os menos, trataremos de amañar con el, bueno, pues si pos os deberes que sexan razonables para que poidan quedar feitos o venres e que de cando menos o sábado e o domingo libres. Está todo calculado, hai unha carta para as direccións dos centros para que a transmitan ao claustro, hai unha carta de cada familia ao titor pedíndolle que deixen ese tempo libre aos nenos, un dereito que é dos nenos, está na Convención dos Dereitos do Neno no artigo 31, ten dereito, vamos, ao esparcemento, ao xogo, etcétera, etcétera.
Bueno, xa digo, en caso de haber enfrontamento, que decida o neno. Se o neno quere facer as tarefas, fará as tarefas. Nos o que non vamos facer nunca é enfrontar o neno co docente, xamais. Pero ese caso que estou plantexando se pode producir? Pódese O sea, un producir. profesor que exixa que as tarefas estén feitas e o neno que non as leve feitas e que haxe algún tipo de No, consecuencia vamos para a ver, o neno? aí o neno tomará a decisión de se quere facer os deberes ou non. Se o neno é pequeno, evidentemente non vamos consentir que haxe un enfrontamento entre un menor e un docente. Vamos polas boas, pedindo comprensión e dicindo, bueno, que sexan os menos posibles, porque efectivamente hai unha tarefa inxente que facer nos fines de semana, nas pontes, etcétera, etcétera. Pero como ides facer o seguimento? Porque estamos falando de moitísimos colexios, de moitísimos nenos. Tedes capacidade as AMPAs para facer este seguimento concreto nesta convocatoria concreta, falo? Vamos a ver, o seguimento fais exactamente igual que facemos cando hai absentismo porque baleiramos as aulas. As AMPAs van meter nun enlace que temos en cada federación provincial, entonces van a decir cantos nenos se suman á convocatoria de deberes, sin deberes aos fines de semana. Entón, por aí iremos vendo bueno, pues como se vai seguindo ou canta xente rexeita esta proposta. Xa digo, é a petición das familias e esperamos que o profesorado o entenda. Nos contactos que supoño que xa tivestes tanto con profesores como con centros, eu non sei se tamén ca propia administración, cal foi a resposta? Cal está sendo a resposta? A ver, resposta, porque hai profesores mesmo organizados que están en contra desta Sí. convocatoria e que creen que se está socavando, digamos, a autoridade dos mestres. Sí, vamos a ver. Se pode estar en contra, se pode estar a favor, todo é lícito. É dicir, calquera das posturas é moi respetable. Nós non poñemos en solfa a autoridade dos mestres, todo o contrario. O que estamos poñendo en solfa é o sistema educativo que non funciona. Porque sabemos que os deberes se mandan porque as ratios nas aulas son demasiado elevadas, porque os profesores teñen que dar un currículum moi extenso e que non dá tempo. Pensemos nun neno de terceiro de primaria, vale? Estou baixando xa ao nivel. Un neno que entra a 7:30 no colexio porque ten que almorzar ali por conciliación familiar e tal. Come no colexio e logo vai para casa a 6 da tarde. Hai así un montón deles. Se ademais leva tarefas para casa, este neno a que hora se pode deitar? Pregunto, porque o normal é que ás 9 da noite estea bañado, e xa cere e tal, e que se vaya para a cama para madrugar o día seguinte. Nos poñemos en solfa o sistema educativo, un sistema educativo memorístico que está repetindo constantemente o mesmo, deberes que son repetitivos, da páxina tal, exercicio 5, 6 e 7, da páxina tal, 5, 6 e 8, que están repetindo o mesmo que deron na clase, e como non hai atención personalizada, porque non se pode dar bueno, cos recortes no profesorado, como xa dixen, co número elevado de alumnos, entonces eso tense que acabar na casa. Os nenos teñen unha xornada laboral moito maior que a dos alumnos. Sí, bueno, o famoso vídeo que fixo unha nai que foi viral no seu momento, porque non se sabía de que estaba falando, finalmente era un neno, unha nena. Pero xa digo, o profesorado non está en solfa, ni moitísimo menos, nin estamos cuestionando a súa autoridade. Todo o contrario, estamos lle dando autoridade para que cambie coa súa actitude, pois, un sistema educativo que está caduco. Elena, cando falades de exceso de tarefas, falades de todos os niveis educativos? O problema é o mesmo en primaria que secundaria que no bacharelato? A ver, bacharelato é un ensino non obrigatorio, entonces aí non nos vamos a meter. Ben, en secundaria son exaxerados. A cantidade de deberes que traen os nenos para casa é unha exaxeración. Hai que ver as mochilas, nada máis. Se teñen 11 asignaturas, o mellor nun día teñen 6 asignaturas, pois as 6 asignaturas veñen con tarefas. Non estamos falando do que teñen que estudiar, dos exames e todo iso, que iso é a parte, respetable e tal. Están perdendo moitísimo tempo en facer os deberes, xa digo, moitísimo tempo e non aprenden nada. E cos métodos que hai agora, o sea, o que estamos conseguindo é un alumnado que non está motivado en absoluto para voltar ao cole ao día seguinte, para voltar aos institutos, para voltar ao cole ao día seguinte, porque está repetindo o mesmo constantemente, un exercicio memorístico de repetir as cousas, de facer a mesma conta 40.000 veces, e que non lle reporta nada positivo. E está demostrado que os deberes non reportan nada para a aprendizaxe. Tedes dados concretos? Había algún estudo científico, se me permite a expresión, que indique canto tempo adican a facer as tarefas pois os nenos de primaria e os nenos de secundaria? Os nenos de primaria
están 2 horas, máis ou menos, facendo deberes. Os nenos de secundaria poden estar de 3 a 4 horas Diarias. diarias. Falas que non lles reporta nada bo, pero hai quen defende os deberes, bueno, os deberes existiron sempre, no sentido de que axudan o rapaz a organizar o seu tempo, o comprometen, o responsabilizan, digamos, ca súa tarefa. Esta parte non a recoñeces tampouco? Sí, vamos a ver, os nenos poden ter un hábito de estudio e un hábito de traballo, pero hai tipos de deberes. Hai deberes, hai algunhas tarefas que poden mandar para casa que consistan nun aprendizaxe interactiva do alumnado, que poida aprender a base de descubrir, o que chamamos aprendizaxe por descubrimento. Estamos falando destes deberes que son repetitivos, que son os mesmos que se facían hai 3 anos, hai 4 anos, hai 5 anos, que son os mesmos que facían os seus irmáns maiores, non? Estos non lles reportan nada. O sea, é que é moito mellor decirlles, bueno, pois, ved unha película coas vosas familias, aquí tedes un guión, entre todos, facede unha sinopsis, ou facede, bueno, pues, respondede este cuestionario, ou aqueles herbolarios que nos mandaban facer de, bueno, pues, sí, agora que estamos en outono, pues aproveitade unha saída cos vosos pais para recoller tal, pero referímonos a estes deberes, xa digo, de páxina tal, de coller a libreta, que van unha libreta para cada asignatura, o libro é pertinente para facer eses exercicios, e que as mochilas xa non o recomendo, vamos, a OMS pon o grito no ceo, como están as espaldas destes rapaces, e como veñen de cargados. Hai un problema particular de España? Quero dicir, noutros países teñen resolto este asunto? Hai países en que, sin ter deberes, funcionan perfectísimamente. En España e en Galicia hai escolas onde non hai deberes e funcionan perfectísimamente. O sea, en Galicia temos exemplos de coles, sobre todo, que están funcionando sen deberes e que a aprendizaxe vai estupendamente igual vamos, vai mellor que a... O sea, que é como un síntoma do fracaso do sistema, digamos. Exactamente, é un síntoma de que o sistema non é o sistema que queremos e de que, desde logo, un neno, hai que pensar que un neno ten que descansar, ten que ler, ten ata que aburrirse, se quere, pero ten que ter tempo para estar cos seus, coa súa pandilla, se son un pouco maiores, para ver a tele, para ver un videoxogo, para descansar da xornada escolar. Bueno, un asunto interesante do que seguro que todos tedes opinión. Vou empezar por Adina Dumitru, que seguro que ten unha teoría ao respecto. Sí, a mí lo que me parece, Elena, en el planteamiento que estáis haciendo es que en este momento lo planteáis en contra de los deberes, ¿no? Es decir, parece que tú lo matizaste, ¿no? A medida que fuiste explicando, y yo entiendo a lo que te refieres, ¿no? Y estoy de acuerdo con el kit de la cuestión, de que hay que cambiar el modelo educativo hacia un modelo más adaptado a nuestros tiempos, primero porque también hay un cambio generacional importante, a mí me parece, en la forma de aprender de los niños de hoy en día, que las formas que tuvimos nosotros para adaptarlos al mundo de hoy. Y en ese sentido hay que ir hacia un modelo que promueva mucho más la autonomía en el aprendizaje, que promueva mucho más la capacidad de buscar y estudiar por su cuenta, ¿no? Cosas que les interese, que estén determinados por una motivación intrínseca, toda esa teoría, ¿no? que conocemos todos, que está muy documentada en la investigación, además de que esos modelos educativos son muchísimo más eficientes. Pero en cierto sentido eso pueden seguir siendo deberes, puede ser una cuestión de terminología, pero pueden seguir siendo deberes, simplemente son otro tipo de deberes los que estáis sugiriendo que deberíamos tener. Deberes que estimulen mucho más, por ejemplo, pues el interés personal del niño en ciertas áreas, que estimulen el trabajo en grupo. Non deberes ou non este tipo de deberes? Estamos falando dos deberes, o que expliquei antes, os deberes repetitivos, estes deberes que non estimulan para nada a aprendizaxe do neno e que están interferindo na conciliación familiar. Nos simplemente estamos pretendendo un ensaio de que pasará se as fins de semana do mes de novembro non traen tarefa para facer esa fin de semana. Porque moitas veces os pais queren ir á aldea a visitar os avós, por exemplo, quero dicir, algo que se ve interrumpido porque os nenos teñen que estar facendo eso, porque ademais, se non os levan feitos, lles poñen nota. E entonces esta obriga de levar os feitos a que dá lugar? Pois dá lugar moitas veces a que os copien do outro compañeiro nada máis chegar ao cole o a que se vexan agobiados e estresados. Y mi pregunta aquí es también, porque dado que tú estabas hablando de las limitaciones de recursos que tiene el sistema público, ¿no? Limitaciones que es muy probable que van a durar un tiempo, por lo menos, ¿no? Entonces, ¿crees que es posible y cómo es posible dentro del sistema público, con estos sistemas, con estas limitaciones que tiene, cambiar hacia ese otro modelo? Ese otro modelo realmente
evidentemente necesita muchos más recursos, porque incluido organizar este tipo de actividades, tener a los niños, por ejemplo, haciendo cosas interactivas, requiere cierto tipo de recursos. Y otra pregunta más que tiene que ver con, mencionabas la equidad, ¿no? Que hay un cierto elemento de equidad en el tema de que hay padres que pueden ayudar a sus hijos, pero también el tiempo libre diferencia a diferentes padres. Quiero decir, hay padres, por ejemplo, que por estar muy ocupados por sus trabajos se ven en la situación de no tener posibilidad de estructurar ese tiempo libre que sus hijos pueden tener si empiezan a no tener tantos deberes o empiezan a tener otro tipo de deberes. ¿Cómo se resuelve eso también? Eso es un dilema también. Hay padres O sea, mucho que a veces más... crees que está bien que los niños estén ocupados con los deberes. Porque si no, el padre está también ocupado, o los padres están también obligados a buscar muchas actividades extracurriculares, ¿no? Por el mismo problema de intentar que los hijos estén en un sitio organizado durante el tiempo que ellos no pueden estar disponibles, ¿no? Eu entendo o que queres dicir, pero é que se trata de ocupar o neno porque o pai está ocupado, pero vamos a ver, hai libros estupendos, hai moitísimas cousas que un neno pode facer sin que sexan precisamente a prolongación das tarefas escolares, o sea, a prolongación do que tiña que quedar feito no centro educativo. Entón, eso é o que pedimos. Os nenos non len, e queixámonos de que os nenos non len, os nenos non melloran o seu vocabulario, os nenos tal. É que, de onde sacan o tempo? Entón, quero decir... A ver, Pablo. Sí, bueno, a mí me ha llamado mucho la atención lo que dice Elena de las 3-4 horas diarias de deberes de los estudiantes de secundaria, ¿no? Porque, en fin, cuando yo estudiaba, desde luego no tengo constancia de que la tortura fuera de esa magnitud. la tortura fuera de ese calibre. También es cierto que yo procuraba escaquearme de la tortura, pero no, vamos, yo creo que ni de lejos, ¿no? Y eso coincide con, en fin, lo que se viene escuchando en los últimos años, que parece que se produce una especie de incremento constante hasta casi el límite ya de la extenuación, ¿no? De la carga de deberes que se impone a los niños, ¿no? Lo cual probablemente entronca con la falta de evolución de la educación española, ¿no? Porque en este momento, por el mundo adelante, se está produciendo una revolución educativa, es decir, se está poniendo en cuestión el modelo de enseñanza que se venía aplicando hasta este momento, se pone en cuestión la enseñanza por asignatura, se pone en cuestión incluso la existencia misma de las universidades últimamente. Esto no, tampoco es que esté muy avanzado lo de las universidades, pero bueno, ya se está cuestionando el papel de las universidades. Bueno, La Voz de Galicia está publicando una serie que firmas a la carrera hablando de centros en los que se están aplicando métodos de enseñanza alternativos, ¿no? Sí, pero parece que en este país, como en tantas otras cosas, llevamos un retraso, ¿no? Y hay unas resistencias al cambio probablemente superiores que en otros sitios, ¿no? Y bueno, un poco el tema es también, y entronca con el cambio que está habiendo en la economía y en la sociedad, ¿no? Que es que pues a lo mejor un 50% de los trabajos en los próximos años se calcula, ciertos estudios, que van a desaparecer, ¿no? Y si la enseñanza está ligada, aparte de la adquisición de cultura, formación, etcétera, al mundo del trabajo, no parece que la evolución de la educación en este país se esté ajustando a ese rapidísimo progreso o cambio en la sociedad y en la economía, ¿no? Entonces, bueno, no sé hasta qué punto pues, realmente se percibe que hay una evolución de la educación en España suficientemente a la altura de las necesidades y del cambio en la sociedad. É que aí está o problema, é que o sistema educativo actual está obsoleto. E que os currículums son tan grandes que o profesorado vese como acorralado a ter que dalo como sexa e entonces solución, mandar máis tarefa para casa. Hai que educar, non hai que instruir nada máis nos centros educativos. Entonces cambiemos o sistema educativo, cambiemos por consenso, por suposto, para adaptalo precisamente aos tempos que corren. Non podemos esquecer que os rapaces, cando chegan ás escolas, están escoitando o mesmo que escoitaba eu cando estaba facendo COU ou facendo terceiro de BUP. E efectivamente non tiñamos tantos deberes, tampouco tiñamos tantas asignaturas, pero rematábamos ali a meirande parte do traballo. Mellor levábamos algo para estudiar, que é normal, se tes un examen e tal, pero é que isto vai a máis, o sea, vai a máis e efectivamente hai nenos de terceiro de primaria que teñen unha reválida ao rematar terceiro de primaria, que xa antes de xaneiro están preparándos para esa reválida, entón hai que acabar, non se dá acabado, pois máis traballo para casa, máis exercicios de matemáticas, máis exercicios de lengua, máis exercicios de todo o que vai entrar nas reválidas. Isto é como unha competición, e isto temos que cambiar. Xosé Luis.
A ver, eu primeiro teño que recordar que eu fui unha escola moi moderna que non tiña deberes. En Folgarei, cando eu iba á escola, non había esas cousas. É máis, cando se empezou a ver, que foi cando se implantaron as concentracións escolares. Era supermoderno, o dos deberes. Non só esos, non que deberes sonábanos así algo a pijo, verdad? Sonábanos cousa así. Cando chegaban os rapaces, os irmãos pequenos, os deberes, a todos nos parecía así unha cousa que era, bueno, como andar de corbata o día de comunión. Por tanto, pois, en primeiro lugar, dicir que isto é unha cuestión bastante moderna. Recente. Eu conocí unha parte posterior, que foi a da enseñanza no bacharelato, cando se facía especialmente en situacións internas. Nos meus tempos, casi todos os rapaces da aldea estudiábamos de unha ou outra maneira en colexios internos, porque non era fácil trasladarse ás ciudades e vivir fora, non? Eu estuve no seminario. Entón, había outra cousa que eran prolongación de estudios, é dicir, estudios que había un estudio con cada clase, previo a cada clase, e despois había 2 estudios ao día que non tiñan clase posterior. E esos estudios considerábanse... Horas de estudio. Horas de estudio. Eran que eu creo que sería a cuestión máis fácil que houbera. Se os rapaces estuveran unha hora máis nos colexios nun estudio visilado para que estuveran traballando, pero traballando ali e non levaran os deberes para a casa, donde efectivamente se producen non só as dificultades de conciliación, senón tamén as diferencias dos que teñen axuda frente aos que non as teñen, creo que sería unha parte importante. Pero o punto importante que eu quería levar era o seguinte, enuncio o máis rápido que sepa, non? En primeiro lugar, eu creo que nós temos unha enseñanza que non sei se é boa ou mala, pero é excesivamente pautada. É dicir, o profesor nin o colexio non teñen hoxe ningunha capacidade de orientar un modelo de enseñanza. E eu creo que mentres canto máis se pauta a enseñanza, e por certo, todo o conxunto das demandas veñen por maior pauta da enseñanza, e ademais unha pauta legalizada, o profesor recibe, a ver, os universitarios, verdad? Recibimos unha pauta cada vez máis estricta do que temos que facer, como temos que calificar, que día temos que evaluar, o sea, prácticamente somos cumplidores dun sitio onde imos tachando caselas nos deberes que nos poñen a nós. Nós agora facemos deberes como ensinantes. Eu creo que eso fai imposible a evitación dos deberes. Ademais, eu creo que, en segundo lugar, hai outra cousa que temos, é que a escola tamén se exixe constantemente a introducción de novas educacións, e, por tanto, o currículum dispárase, porque hai que lle enseñar... 2 idiomas... a bailar, hai que lle enseñar a comer ben, hai que lle enseñar a cruzar a rúa, hai que lle enseñar o tratamento igualitario, todo hai que enseñar no colexio. E, por tanto, os colexios quedan cada vez máis afogados á hora e non teñen ninguna posibilidad de evitar os deberes, porque os deberes son o elemento que lles permite cumplir a obligación que teñen de impoñerlle aos alumnos un determinado nivel de enseñanza. E, por tanto, se non se alivia esa parte por arriba, será imposible que se alivie por abaixo. Despois hai unha última cuestión moito máis complicada, pero en todo caso hai que meter aquí tamén, que é a idea de que o ensino moderno non reconoce o fracaso escolar. Reconoce o fracaso escolar como unha anomalía, é dicir, un rapaz non pode fracasar. E entonces o profesor está constantemente metido nun dilema que ele non pode resolver. Por unha parte, ten que facer avanzar o grupo a unha determinada velocidade, porque senón non cumple os obxectivos que ele ten establecidos no modelo de ensino. E, por outra parte, non pode deixar a ninguén atrás. E, por tanto, calca deberes, que é unha maneira de que o que xa sabe, por decirlo de alguma maneira, vanlle costar pouco, e o que non sabe, aprende. Pero, claro, esa é, para unha parte importante do alumnado, é unha tortura insoportable que non só non lle axuda a non fracasar, senón que lle axuda a fracasar. Unha última cuestión. Eu creo que o ensino de cando eu era pequeno era moito máis diverso, porque estaba menos normado e tiña máis iniciativa dentro dos colexios. E o único que, por decir de alguma maneira, obligaba a cumplir unhas determinadas pautas eran as reválidas. A reválida era a unificación da formación en España, porque ao final tiñas que conducir cara a ese punto, cara a esos 2 puntos, e despois o sistema de preuniversitario ou o sistema dos accesos á universidade. Tiña que se cumplir neses puntos determinados onde se medía o resultado da formación. Pero agora tampouco se quere facer eso, e, por tanto, toda esa obriga de homologación pasa ás obrigas da aula que están legisladas.
E, por tanto, eu creo que ides por un camiño que, para mí, sendome moi simpático, eu estou absolutamente convencido de que a supresión dos deberes sería unha maravilla e non lle faría perder nada ao alumno, e creo que hai que replantear unha parte importante do que se está cargado sobre a escuela e dos modelos de ensino e todo eso. Sobre todo eso, non? E creo que os deberes non deberían de empezar hasta que o rapaz está na segunda enseñanza, cando xa ten algunha responsabilidade, etc. Pero creo que se empezades por este lado non facedes nada, que hai que empezar por aliviar por arriba, porque senón un profesor malo colexio non ten nada que Bueno, facer. de momento parece que hai unha certa unanimidade en cuestionar o modelo actual. Non sei se Gonzalo coincide un pouco na sensación que ten toda a mesa, non? Sí. Bueno, eu, de feito, se hai esa folga de deberes, eu me sumarei á folga de... Porque eres directamente afectado, non? Son directamente afectado. No gravemente afectado, pero sí o suficientemente afectado para ser consciente das dimensións do problema, e por lo menos afectado en dúas vías. Ver cal é a docencia que están recibindo a xeración das miñas fillas, por decirlo así, Que e ver... teñen que anos para ubicarnos? 5 anos e 7 anos. E teñen moitos deberes, a de 7, por exemplo? A de 7 ten deberes todos os días. E ver tamén cual é o resultado final cando lle dou clase aos alumnos de primeiro, e como comentaba outro día, cada vez que plantexas unha pregunta en clase, algún me chegou a preguntar para que sirve debatir. Entonces, cuando te preguntan para qué sirve debatir, entonces eu quedei sin respostas. En ese caso, no tiña... Era 2 horas, dice. No tiña... Pode ser, está claro. Pode ser. No tiña unha resposta, me quedei en blanco cando me preguntaron para qué sirve debatir, porque tú das por supostas determinadas cousas. Que debatir é positivo, que lles permite traballar os seus propios argumentos, que lles permite desenvolver as súas propias ideas sobre as ideas que tú... Descubrir as súas propias contradiccións. Clase, mascar ese tipo de cousas, buscar a utilidade. Cuando te preguntan para qué sirve debatir, ou cando tú fas unha pregunta ou lanzas un debate e ves a cara de pánico que poñen a cara de medo ao fracaso, a que me voy a equivocar, cando é importante, e unha das cousas que lle insisto aos meus alumnos nas clases interactivas é que non se trata de acertar ou de equivocarse, se trata de explorar, de buscar o argumento, de construílo colectivamente, de apoiarnos, de traballar entre todos a ver como melloramos o razonamento. Entonces, acertar ou equivocarse non é relevante, e en cambio teñen un pánico cerval a decir algo. Entonces, eso quere decir que veñen con unha trayectoria de castigo, de bien, mal, lo normativo, lo pautado, se puede, no se puede, que os leva a esa situación que os inhabilita para a vida moderna, os inhabilita para tomar as súas decisións, os inhabilita para ser creativos. Se tes que pensar o que é correcto e o que é incorrecto, non vas a ser creativo, non vas a ser capaz de autoxestionarte. Como te autoxestionas, por exemplo? Cando tes espacio de xogo, cando podes explorar, cando podes escaparte, cando estás cos teus pares e estás pensando cousas. Si continuamente os profesores ou os pais estamos enriba dos nenos diciendo hai que hacer así, tienes que ir allí, tes que isto é o correcto, con este color se pinta, nos coles lles dicen de que color se pinta unha margarita, pero por que lle dice de que color se pinta unha margarita? Se la pinta de azul, e se la pinta de rosa, la pinta de rosa. E entonces todo se normativiza e se pauta. Entón os deberes teñen a relevancia de exemplificar moitos dos males do ensino. Por exemplo, un dos males do ensino é esa tendencia ao ensino memorístico que exclúe 6 tipos de inteligencia nada menos. Por poñer un exemplo, cada vez que falan de un alumno que non sirve para estudiar, é ese tipo de alumno que se sabe toda a alineación del Real Madrid, se sabe si este juega de lateral, de no sé qué, ou de central, ou de outros nomes que eu non teño ni idea que demonios significan, pero él sabe todo eso. Entón, que tú dices, este tío é inteligente, o que non está atopando o espacio onde pode desenvolver para memorizar. Ou esos rapaces que de repente entenden, son capaces de montar e desmontar o motor de un coche e tú ni siquiera sabes que un diésel non leva buxías. A mí me pasou. Entón, temos un ensino que exclúe todo este tipo de cousas e que analiza só unha. E unha última reflexión que afecta aos profesores. Unha pregunta que eu me fago cada vez que mandan deberes é
cal é o esforzo que fan en clase para disciplinar os alumnos. O sea, se a perda de tempo en moitos casos é debida a que invertimos demasiado esforzo en decir, ahora tes que estar quieto. Ahora, claro, nenos de 6 anos, estate quieto. Claro, pasas un traballo en convencelos de que estén quietos cando teñen toda esa enerxía descomunal. Entonces, cale, porque a veces hai deberes por tratar de combatir, digamos, as forzas da naturaleza e non incorporalas no sistema educativo, non facer espacios onde eles podan moverse, porque hai que traballar sentado así, non poden poñer as pernas en riba da silla cruzadas se están máis cómodos. E entón estamos discutindo como están sentados e non estamos discutindo se fan o traballo... De como é que teñen que aprender. Bueno, Domingos tamén ten algunha filla que está medio afectada por este asunto, un pouco máis maior, creo, pero... Sí, de feito, máis que como xornalista, casi en termos empíricos, non? A ver, eu coincido en moitos aspectos co que plantexou Elena, non en todos, pero, dende logo, no que sí estou convencido é de que os pais non necesitamos os deberes. E iso, a min e a moitos pais, ocorrimos durante toda a etapa de primaria, non? Toda a etapa de primaria, que os rapaces viñan cargados de tarefas para a casa e moitas veces tarefas que eles non teñen os mecanismos, non lle dan a coñecer como se poden resolver esas tarefas, e non é coa axuda dos pais. Non é que un neno o mellor se teña que pasar 2 horas logo de chegar do cole para resolver e facer eses deberes, é que os pais teñen que estar con eles tamén. É dicir, en fin, e iso non sempre é posible facelo. Aí tamén hai unha desigualdade clara, non, entre o alumnado. Por tanto, a ver, teñen moitos máis deberes. Eu coincideume velo tanto en primaria como agora que está en secundaria, na secundaria obrigatoria. É evidente que teñen moitos máis deberes dos que tivemos nós na nosa etapa educativa, pero eu son partidario de que teñan algún tipo de tarefa. Algún tipo de tarefa, non evidentemente o mellor lectiva ou todo eso, pero eu penso que é moi saudable que un profesor os oriente cunha lectura, por exemplo, decir, nestas 2 semanas hai que preparar un libro e despois suscitar o mellor un debate na clase, porque evidentemente na clase non se pode ler. É dicir, leer, que é unha actividade moi sana, os profesores aí poden xogar un papel moi importante orientando lectura, creando determinados hábitos e poñendo, ademais, saber que extraer dunha determinada lectura, non? Porque, é dicir, o non deberes ten tamén un risco, que é a maquinita, é dicir, o non deberes tamén acabamos creando nenos totalmente dependentes dos smartphones, son nenos, ademais, que viven conectados todo o día, o seu ámbito relacional é un teléfono móvil en liña cos seus amigos, e eu penso que iso tamén hai que combatilo, polo menos dándolle unhas pautas para que eles asuman algún tipo de responsabilidade e actividades, digamos, complementarias, pero que axudan a súa formación. Elena, que tuve a impresión de que por aí sí que ides en Confapa, non? Sí, Quero dicir que... Vamos a ver, eu, cando estabas falando ti, Gonzalo, unha eiva que teñen todos os rapaces, tanto en primaria como en secundaria, é o falar en público. O medo a falar en público, porque nos centros educativos non entrenados para exacto, non se lles pode entrenar, polo que decía antes, por falta de tempo, por currículos extensos, por demasiado alumnado nas aulas e tal. Entón, eso pode ser unha tarefa perfectamente lexítima, é dicir, pois mañán ou o luns que ven ou dentro de 2 luns vamos expoñer, pois o que apuntaba él, bueno, pois esta lectura ou ese medo a debatir. Por que teñen medo a debatir? Por que pensan que non vale para nada? Porque non están afeitos a este sistema de intercomunicación, a clase interactiva, donde tal. Xa desde pequenos hai que inculcarles ese hábito, o hábito da lectura, que é sanísimo, pero sigo co mesmo, teñen que ter tempo. E as lecturas que mellor as pode recomendar, pois é o docente a parte dos padres. A ver, moi brevemente, Gonzalo, porque temos que rematar este asunto. Que saiban que a súa opinión importa, que non existe solo unha única voz autorizada que é a verdade e toda a verdade, sino que saiban desde pequenos que a súa voz importa. Entón aí asumirán
que tamén merecen ser escoitados. Bueno, hai un entrenamento que se pode facer tamén, se dende pequeno están afeitos a falar en público dun xeito natural, pois chegarán á universidade con capacidade para intervir, e eu teño a sensación de que aquí hai un problema que ten que ver co xeito de ensinar aquí, porque hai outras culturas, outros rapaces de fora que sí que falan con moitísima naturalidade e non teñen ningún problema. Con que vos consideraríades satisfeitos desta convocatoria? Plantexar o debate nada máis? Como ides mensurar, digamos, medir o que vai acontecer durante este mes? E despois de novembro, que? Claro, despois de novembro, que vamos a ver, isto é unha campaña que, como dixen antes, é un ensaio para ver se se cumple e que os nenos teñan as fines de semana libres e entonces que efectivamente os pais teñen o compromiso, se din vamos facer actividades cos nenos, teñen o compromiso de efectivamente facer actividades cos nenos, o sea, desde ir ao cine, ou ir ao campo, ou facer unha visita ao museo, o que cada un considere, non? Entonces, a ver se efectivamente pódese vivir, o sea, se pode seguir a pauta de aprendizaxe que levan sin ese exceso de tarefas na casa. Como imos medir? A ver a resposta que hai por parte dos docentes, a ver a resposta que hai por parte das direccións dos centros e, sobre todo, ver a resposta que hai nos rapaces. Temos esperanza ou pensamos que un neno que vai descansar ao fin de semana sin esa carga excesiva, sin esa, digamos, ese estrés, esa presión de o luns teño que levar, pensamos que van ir ao cole o luns moito máis descansados, moito máis felices, en condicións óptimas para, digamos, para aprender con máis postos. Agardabades máis apoio desta iniciativa por parte dos docentes? Porque finalmente supoño que este é un debate que tamén les afecta a eles, les compete a eles. Bueno, de momento estamos na primeira semana, entonces imos ver o que acontece, é dicir, aquí non se trata, xa o repito, esta saciedade, non se trata de enfrontarse co profesorado, ni moitísimo menos. Penso que ademais para eles vai ser unha axuda, porque estamos axudándolles tamén a recoñecer que o sistema non funciona e que eles son, o que decía antes Xosé Luis, que son meros executores de plans que veñen de arriba, o sea, a autonomía do profesorado non está existindo. O poder dar unha clase distinta, de decir, bueno, pois sodes 30, pero ímonos sentar en U, e imos facer non sei que. Non se pode facer, por qué? Porque cando chega a seguinte clase hai que estar sentados no mesmo sitio mirando para a nuca do compañeiro e o único que ves é a nuca do compañeiro. Con eses pupitres que están perfectamente previstos para que e que están, vamos, un rapaz sea torturado durante toda a xornada escolar. Porque se abres a porta, o mellor non entras. O que decíamos, os nenos teñen que levantarse e os nenos teñen que cambiar de Bueno, pois en calquer caso, unha iniciativa que tamén pon en cuestión o tipo de escola que queremos, xustamente cando se acaba de escoitar no Congreso dos Deputados a vocación por parte do Partido Maioritario de firmar ou de chegar a ese famosísimo pacto pola educación do que levamos escoitando falar décadas sin que finalmente conseguiramos nada productivo. Elena Gómez, estaremos moi pendentes de ver que acontece con esta iniciativa, que, insisto, ten xa de bo o feito de plantexar os fallos, os problemas que ten o sistema educativo, que, como sempre digo, é o máis importante que ten unha sociedade. Por suposto que sí. Graciñas, de verdade. Imos facer unha pausa publicitaria, enseguida regresamos, como saben, a política que vai encaixando as pezas pendentes de moitos gobernos, o de Madrid, pero tamén o daqui, de Galicia.